Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos, estamos en The City, estamos na Radio Galega, hai que ver como pasa o tempo. Eu non pensaba que isto chegase, pero sí, este é o primeiro programa de 2019. Hai unha señora aí que estaba a piques de aplaudir. Houbo unha señora chica señora, e houve outra que dixo, xa como sube o pan. Porque sube todo, quero dicir, subiu a peaxe, hoxe non, outro día, o día 1, bueno, subiu todo, o aluguer está carísimo. Bueno, pois nada, pois parabéns, feliz 2019 por todo isto. Claro. Que forma de empezar o ano esta. Bueno, en fin, estamos no primeiro programa do Como que non de 2019. Hoxe é xa día 7 e xa é un día oficial de sacar todo. Por favor, sacade todo da casa. O sea, todo o que tedes, xa árbore, todo isto é o momento de sacar todo. Ai, perdón, que chegan aquí Fernando Requerre e Iván Müller, un aplauso para eles que acaban de chegar. Aplaudían máis en 2018 esta xente, Sí. Temos lo que dicir. Bueno, ¿Qué pasa? Porque subiu o pan, subiu a peaxe, quen ten ganas de aplaudir? Ninguén. Están caros os aplausos tamén. Están caros os aplausos, sí, bueno, grazas por vir, pero ti que fas con iso? Porque ainda é Navidad. Non é Nadal, xa rematou, sí. que non, xa. A Os da radio a non pasan pipa, A ver como yo explico, espera, porque isto é un É que programa. el cobre o mismo camín, que cuidado, O mesmiño. Apaga iso, o mesmo. Cobran o mesmo. Apaga. Perdón. Apaga. Ya rematou. A ver como lle explico isto os da radio. No, é como lle explica el a moza que ainda non chegou a casa el de fin de ano. Cuidado, eso vai ser impresionante. A ver, é que moi ben, el moi ben. No, leva- que eu en Reis non salgo nunca, Non sais en Que me Reis. ven Claro, bueno, pero non te viro, pero sabes. No, el saiu en fin de ano non chegou aínda, en Rei non saiu, claro. No, moi bien. En fin, bueno, sabes hoxe que iría xa 6 e a noite de Reis realmente é hoxe porque xe foi o día de, bueno, onte foi o día de Reis. Sí, Pasa sí, que hai aí claro, unha claro. No. Bueno, en fin, igual. Total, que hai que recoller todo isto. foi nada que- Xa que cobrades tanto, Sí. pois digo, pois que, ala, que fas? A recoller. Acabo de Recoller tirar- as cousas que agora hai que recollelas do chan, sin vergüenza. Acaba de tirar, déxame, a ver se me explico. A ver Da se mesa te- era moito máis A fácil. recoller. A ver, Explica o que acaba de facer. a ver se deixades explicar que os da radio non se enteran. Tiña unha guirnalda que leva aquí dende decembro e acaba de tirala, darlle un manotazo, acaba de tirala ao chan, entendes? sinvergüenza. Recoller. Bueno, pois iso, pero Recoller a vas recoller ti Agora agora, porque eu non penso agacharolo, bueno, muchacho de lámpara. é que temos as luces, a árbore e tal. Coas luces non fagades nada porque eu estaba pensando que se todo o mundo fai inauguración de luces de Nadal, pero ninguén fai clausura do apagado. O sea, todo o mundo alumeado tal, pero apagado, que pasa? Aí Co apagado. pensaches ben. Claro, Que pois cando imos- hai que aplaudir, que deixas de pajar. Claro. Claro, que Pois, cuidado, me cachi, mira, con este argumento acabas de convencerme, imos facer hoxe o apagado oficial do alumeado de Nadal do Como que non. Fixemos a Moi ben, inauguración moi ben, moi ben. e agora a clausura. Está ben. E ala, e de ir Sí, imos recollendo recollendo, todo, Sí, vale. que temos moita plancha. Pues Vale, nada. veña, ala, un aplauso para Veña, RQR, para Müller, Aquí que de marcha. Ala. programa bonito tes, Sí, sí, moi bonito. Hoxe 7 de xaneiro de 2019. Dios mío. Que non cambiei de ano aínda. Pero o 7 de xaneiro de 1904 establecese o sinal de auxilio CQD. Que 2 anos despois reemplazarase polo SOS. E isto é o que teño que dicir do día 7 de xaneiro. Non, bueno. Bueno, vexo que hai moitos máis partidarios do SOS no de City que do CQD. Home, eu non sei que pensará de todo isto Alejandro Martínez Pini. Feliz ano, Pini. Como estás? Feliz ano, Carlos. Feliz. Cando me di isto con este ton é que non sei se sabe o que vai dicir ou non. Te sabe o que hai en que engadir a todo isto? Claro,
favor. Sí, por favor. Que o sinal E este que máis? SOS Sí. é un sinal que nunca se pasa. A sección de Pini. Sí, señor. Sos, o sinal que non se No, pasa, é non verdade. habías pensado, No, no. eu non penso nunca, non penso nunca. Bueno, grazas, Pini, por estes cuantos concretos de sabiduría neste programa. Creo que xa está. Oe, que ben o pasamos en fin de ano, O no? Oh. Especial de fin de ano, iso foi, bueno. Oh. Cando foi aquí outro, bueno. Iso, bueno, hai que velo, hai que vivilo porque tampouco vemos contar todo. Te lo visto. Está, bueno, e as novas que temos que o mellor, bueno, que non sei, e que o mellor agora mesmo xa nos está desvendo, pero non sei se podo contar. Ainda. Xa contarei, claro, como é tan lonxe, posiblemente se nos estean vendo mellor. Pois pode ser que sí. Pode ser que nos vean pola televisión xa nestes intres, pero non o sei aínda tampouco. Bueno, quero dicir, se nos estades vendo na televisión, é que alguén di, pois estes son idiotas, así que nos ven xa, pero nos ata que non nos lo confirman todo, cuidado, gústanos. Bueno, en fin, aí queda iso, xa vos contarei, o mellor xa os sabedes, non o sei, bueno, eu que sei, que caramba. Imos empezar este ano, mira, teño un propósito de ano novo, que dunha vez facer unha afirmación que permita que o público berre como que non dun xeito coherente e axeitado. Dalle aí. Pero vou facela para a semana que ven. Porque esta semana non se me ocorreu ninguna. Entón, que te... ¡Ah! Espera, claro. Menos mal que isto... Qué pena que non sexa grabado, porque se non cortaba... pero como estamos en rigorosísimo directo, cando pasan xa aproximadamente das 12 da noite, pois... Entón vou facelo... Sabes que pasa? Que non me lembro o que dixen. ¿Cómo que non? Aí estamos. Amigos e amigas, desde The City, na Radio Galega, comezamos o 2019 despedindo as festas do Como que non? Unha convidada de luxo, Diana Nogueira, coas historias de Polo Correo do Vento e os ritmos de School, tributo a Nirvana. Comeza Como que non? Dirixe e presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, amigos. Grazas. Ai... Bueno, onte foi unha noite moi especial para moitas casas de toda Galicia, de toda España, e como ven sendo habitual neste programa, é unha tradición xa que comezamos obviamente hoxe, imos conectar en directo co Departamento de Comunicación dos Reis Magos, porque habitualmente fan rolda de prensa a estas alturas, están creo que a fixeron esta tarde para facer balance. Non? Isto se, bueno, por exemplo, na tele faise moito balance de Brancos, por exemplo, é un balance que hai xente que facía balance tamén. Pero esta é outra cousa. Imos analizar a xornada deste 2019, falamos, como ven sendo habitual, co encargado da central de datos da Casa Real Máxica, que o Rei Melchor, que o que leva, basicamente o que leva, bueno, o que ten a pasta, que decir, o que move o cotarro el. E imos ver que aconteceu onte, que resumo fan da noite anterior. Majestade, moi boas noites. Hola, moi boas noites a todos, non son Melchor, Non é vostede Melchor, desculpe, como habitualmente se encarga disto. Non, pero é que onte tivo que coller a baixa. Onte pola noite, vaya. ciática, Buf. no segundo domicilio, que quema Rompa, Gaspar e Baltasar. Xa. No segundo domicilio empezou a dicir que non puedo, bueno, aí quedou. El non o quere recoñecer, pero son moitos anos, Sí. Porque con 1500 aínda colles caixas e tal, sobes e baixas escaleiras, pero con 2000 un non pode pretender ter a mesma vitalidade con 2000 anos que cando tes 500, entende? Claro. Entón vostede quen é? Ai, sí, bueno, eu son o rei suplente. Rei suplente, non sabía que había un rei suplente. Sí. Sí, pois eu menos. Claro, imagínese onte a noite que eu xa estaba na cama. Que me despertaron, concretamente, despertáronme
a unha Ah. para ir a que escoito o programa. Ai, que paveros son tamén, bueno, perdón. Sí, bueno, pois iso, que me despertaron a unha Sí. para ir currar. Vaya. Eu xa estaba na cama, Xa. E vivo en Oriente, En pero Ori- en Oriente non en Oriente Centro. Ah, vale. Que o que tivo que correr o camelo para chegar a Benalmádena, que onde lle deu a ciática a outro, cuidado. Entón, esta noite entregaron os asallos Gaspar Baltasar e vostede, que é? Quen é vostede? Eu sou Mari Carmen, Mari Carmen. o rei Mari Carmen. Son chico, Ah, va. Pero, bueno, os meus pais puxeronme Mari Carmen pola dos muñecos, por José Luis Moreno. Sí, soame iso. Bueno, se pode facer un análise, un informe da noite de onte para quedar Que tranquilo. non, estaba pensando, perdón, Sí. que tamén é mala sorte traballar unha noite ao ano e coller unha baixa. Vaya, dá que pensar. Iso é moi español, E iso que Melchor é de Oriente Centro tamén, pero creo que ten familia ou antepasados de Zaragoza ou así, Xa. porque Bueno, de verdad sí, que valor. Se podemos ir co resumo da xornada, xa centrarnos un pouco nisto, pois mellor. Sí, perdone, bueno, Sí, pois ben, a adelante. xornada de onte desenvolveuse sen maiores incidentes. Houbo no Día de Reis moita participación, moita. Unha participación, segundo os nosos datos, de escrutados todos os agasallos, do 74%. Ajá. Moi ben. En comparativa, dicir que Papá Noel registrou este ano un 56% de participación. Vayan vostedes bastante, non? Pois, Sí, a verdade é que mantemos o tipo Sí. bastante ben, hai que dicilo. Por Vox non Somos preguntan tres, somos tres. Temos máis recursos. Tres sempre chegan a máis sitios, pero bueno. Te imagínate que lle dá unha ciática a Papá Noel en Noiteboa. Xa, non. Iso que? Iso é un problema. Correcto. Diti que, bueno, el está preparado, el leva faixa. Bueno, para o tema das costas, o tema lumbar, normal. Bueno, iso No, porque está gordo. Ah, vale. Leva faixa para estilizar, porque Vale. senón non entra no traxe. Vale, creía que Ten era. que ver se ve Vale. ser. Sí, que máis? E despois tamén hai que recoñecer que houve un 13% de carbón menos que o ano pasado. Bueno, menos nenos malos, entendo, non? Tamén. Non, o que pasa é que houve casas nas que entregamos gas natural ou gasoil. Ah, Porque o carbón non dá rendemento ningún. E digo aos pais, pois xa que o neno se porta mal, pois polo menos a forrar en calefacción, non? tamén é certo. Sí. Non hai xa estufas a carbón ni nada. Non, está ben pensado. Claro. A duración da entrega de agasallos foi de 6 horas 35 minutos 12 segundos. Moi ben. Un 1,3% menos que o ano pasado. Ajá. E lograríamos mellorar a marca se Baltasar non tomase na gran maioría de casas un chupito de anís. Menos mal que a Garda Civil xa nos parou cando nos faltaban 3 casas por entregar, porque como ia Baltasar. Ia polo aire, ia. Menos mal que se enrollou a xente, porque, bueno, co que deu no Chintófano era cárcere, Xa, bueno. O que pasa é que como xa marchábamos pa casa, por aquilo de ser os Reis Magos, pois deixáronos ir e tal. Non sen antes Baltasar, que dirixirse ao xente da Benemérita para dicirlle eres mi mejor amigo. Dixe, bueno, aí xa nos pillan. Pero bueno, tomou no ben. Porque aparte, pues, creo que concretamente deixamos na casa do Garda Civil unha PlayStation. Entón dixo, bueno, pues non vou tomar represalias. Moi ben, bueno, mellor. E a grandes rasgos estes serían os titulares. Sí. E se queren consultar o informe completo, entren por favor en reismagos.gal, preman na pestana Portal de Transparencia, onde ademais dos datos poderán acceder ao patrimonio en mirra de Baltasar e de todos os datos fiscais tamén. Moi ben, bueno, imos deixalo aquí, Rei Mari Carmen, moitísimas grazas, unha honra, moi boas noites. Boas noites a todos, grazas por falar connosco e ata o ano que ven. Moi ben, pois moitas grazas, un aplauso para o Rei Mari Carmen e o Rei Mari Carmen, en fin. Mi madriña. Xa acaban de recoller en, tempo récord, RQR e Müller, todo a decoración de Nadal, bueno, que eran 4 bolas e unha árbore. Porque isto, como é a radio e a televisión, puxestes bolas solamente da árbore pa diante, pa atrás estaba todo en pelota viva. Bueno, en fin, é igual. Imos recibir este 2019, os pobres quedaron aquí, quedaron en The City o día 17 de decembro.
agardando, dixeron, bueno, por se chegamos tarde, que malo aparcar. Como colleron tan bo sitio para aparcar o día 17 de decembro, dixeron, pois xa quedamos, para que moverse. E están de novo connosco e vannos contar algo destes 10 anos que acaban de cumprir hai uns meses, escasamente, non? Unhas semanas. Eles son Carlos Taboada, Quique e Mauricio, e pedimos un forte aplauso para Polo Correo do Vento. Moitas gracias. Moitas gracias. Ai, que ben, moitas gracias. Quedamos moito tempo aquí. Non saímos de aquí. É que nos tratádenos tan ben que non queremos marchar. É que, sabes, é que non nos queremos marchar, quedamos para sempre, que? A ver que desfacer. Xa quedamos aquí. Quedamos para seguinte, xa. Nos tratan ben, nos dan empanada. Hai cervexa, xente simpática. Non pedimos moito máis. Somos así de simples. Pouca cousa, oes. Non, adiante, podedes falar do que queirades, Quer dicir, non esperedes a miña réplica. Bueno, do que imos facer, non? Sí, non, quero dicir, eu dixenlles, pois contádesnos algo o que vos queirades. Esas cousas que facedes cando ides por aí a contarlle aos nenos, aos rapaces historias e tal, pois eu dixen, por que non nos contades dese xito que utilizades habitualmente un pouco o voso periplo destes 10 anos ou o que desexedes. Xusto, que resumir 10 anos así nun programa de radio é un pouco... Foi toda unha casualidade tamén, Xa. A ver, éramos dous porteros de balonmán que un día decidimos facer un libro. Que a cousa... Chegamos ata aquí, mira que Que a chegamos. cousa... Ao final, imos unha editora. E cal collemos? Pois collemos Xerais. Por vir a Vigo, Por vir a Vigo, oes. A ver que tal. Chegamos a Vigo e non había luces daquela. No, era un sitio moi escuro, Porque chega a ser agora, mellor pasámonos. Porque non, deslúmbranos. No, xa, vémolo dende Pontevedra, xa. Ois. Xa quedamos ali. E vimos aquí, entón falamos con unha editora que se chamaba Elena. E chegamos, pero como que, sin pedir cita nin nada. Ois. A nos. A brava, como facemos nosas cousas, ois. Cun CD. Os millennials non saben que é un CD. A ver como explicamos. É como unha cousa redonda. Igual tiñamos disquetes daquela, Disquete. Que a CD xa igual é moito, Ois, e cando decías, Charri Dargadas, que decías, non, é que eu son de 3,5. E quedabas como moi pro, porque había uns que eran de 5 e un cuarto. No, eu teño un de 3,5, flipa. Bueno, que falamos cunha editora. No, notase a idade do público, porque ríe. Claro. É así, Claro, é que hai xente que tens que dicirlle, non, tens que ir a ver que é todo o que están dicindo esta xente. Claro. Calquera procurador, non vou dicir. Non vas dicir marcas. Non te podo dicir marcas. Si pagades, a sabedes, nos decimos o que querades. Bueno, pois falamos con unha editora que se chamaba Elena Pérez, que gracias a ela, confiou en nós. Se ti imagínate hai que ser valente tamén. Un aplauso para Elena. Un aplauso por Elena. Un aplauso para Elena, por favor. Sempre. Pois sí, pois eu che digo que sí, o sea, dous fulanos que non teñen Bueno, hai que dicir que aquel día eu non estaba, siquera. Bueno, un fulano. O sea, ainda é peor, porque eu nin estaba. Fun eu ali. Cheguei ali, sin cinta ni nada, agardando ali, ensinamos unha historia, e gustoulle. E dixo, vai pa diante. Fixemos 7 libros con Edición Xerais de Galicia. Chegar a encher. Pois foi así unha historia que é unha cousa, digamos, é un concepto, mellor, un concepto moi como de outro planeta. É unha carteira, neste caso, que reparte cartas. E paquetes tamén. Por distintos lugares de Galicia. E a partir de aí xa... A partir de aí... 10 anos. Que? E nos din, sabedes contar contos? E nos, sí. E dixemos, se tal vou debuxando... Que vos parece?
Entón foi como comezamos a facer así, contos e debuxos, e o primeiro día foi un espectáculo, porque, oes, en fin de contas, nós somos moi... Es que nós somos de tirar pa diante. Pero aquel día... É que non Ser porteiros de balonmán, eso imprime moito carácter. Sabes, non tes medo ao público. Claro, tamén viñamos moito a Vigo. estamos preparados tamén para facer malas cousas. Sí, é certo. Porque, ois, hai partidos de balonmán que ti estás aí como que vas a parar a unha e non paras. Eu recordo unha vez, ois, que eu estaba foi en Chapela, que me dicían quédate quieto, non te escapes, porque semellaba que eu escapaba do balón. E por estadística tamén é mellor. Decía, Pensaba, por estadística se quedas... non te movas, oes, quédate aquí. Algunha dará aí, Algunha claro. dará. Eu nada. Eu semella como que movíame. Bueno, que contamos contos sin preparar nada. Pero pouco a pouco, si tiramos pa diante, levamos 10 anos contando contos. E contamos contos aquí, contamos contos en Galicia, contamos contos na Feira do Libro de Bos Aires. Estivemos na República Dominicana facendo libros. Levamos xa cantos libros vamos xa? Sabes? Pois dis que 19, Se 19. contamos o último dedicado a Antón Fraguas, non sei se tes por aí. Temos por aquí que nos facer un agasallo de máis. O último que non derradeiro, que oímos queremos- agasallar, que ven sendo este de aquí. Este de aquí, claro. Isto xa é o máximo. A detective peregrina e o insólito caso de Antón Fraguas. Claro. Co ano das letras. Bueno, tamén temos un libriño novo que tamén acaba de sair, que Xa é o noso traballo de editora xa. de editora, que é o valor das ideas a precursora do libro electrónico de Arantxa Serantes e Tania Solla. Forte aplauso. Este é o bon, Este é bo porque nós facemos libros, pero dímonos de conta que somos mellores se hai alguén que fai os libros por nós. Sí. Moito mellor, aí melloramos moitísimo. Aí as cousas, as historias son moito mellores que as nosas. De feito, vimos de facer un mural en Pontevedra que vos invito a que vexades. Está diseñado por Tania Solla e que é o mellor que fixemos. Certo, hai que ir velo, é certo. Nós de sei que recomendar algo, recomendamos sempre o mellor. Claro, claro. É a casualidade que non facemos nós. 10 anos, para chegar aí. E agora diredes, 10 anos, pero, bueno, e vos que facedes? Porque seguro que decís, bueno, e aparte disto... É unha pregunta que nos fan moito. Vivides disto? Seguro que a vos tamén vos fan estas preguntas. Sí. Sempre. A ver, os da radio aquí... No, e aparte disto que facedes? Isto é o que fago. Chega, vos. Pois así son 10 anos, flipa. No, é que gustoume porque primeiro parecía que non iba a falar. Eu dixenlles, bueno, mentres fala un, outro debuxa, canto tempo temos? Non, tranquilos, 10 minutos ou así, xa levan 9. É o que estaba pensando, cando comezamos? No, bueno, mira, no, sabes o bo de todo isto? É que Carlos Taboada, que por certo ten o debuxo que nos fixo hai unhas semanas aí colgado, agora témolo nun lugar preferente de City, por certo. Bueno. Estivo presidindo o noso especial de fin de ano do Como que non, para que todo o mundo saiba polo Correo do Vento presente a tope. Entón, o bo que tedes é que como podedes ides como nos así, sen rumbo, Sí. pois como aínda nos quedan como 25, 30 minutos de programa, podes debuxar o que queiras mentre seguimos facendo un programa. O rollo que ian contar o seu periplo atlántico. Aínda non chegaron ao terceiro libro. Seguimos. Pero bueno, non, se queredes rematar, deixemos rematar un chimpún, pero nun minutiño. Non, 10 anos, cuidado. 10 anos. Sí, canto? Home, Un minuto. Un minuto contar a historia do Panchito, dun periplo. Podes facer unha sinopse. Bueno, vou contar unha historia que sería chulísima que contara. Queredes que a conte? Sí! Pero sí ou non? Sí!
Bueno, vou contar unha historia. Iconoclasta! Ah, perdón, é que me veño arriba, perdón. Vou contar unha Alaba aí un historia. minuto Vou entero. contar unha historia dun pingüín que se chamaba Panchito. Era o único pingüín que había en Vigo. Era un pingüín que De xogaba... Vigo de que zona era? Era de cerca de Coia. Xogaba no Sedona, no 6 do Nadal. Hai xente do Sedona. Hai xente do Sedona, hai xente de Coia e aquí a tope. E de que xogaba? Xogaba de extremo dereito. Non era moi bo xogando balonmán, pero tiña moitos amigos e amigas. Rectificaba. Era pequerrecho, simpático, pasaba moi ben, pero el quería ir onde viven os pingüíns. Onde viven os pingüíns? Quen sabe? Bueno, o público intelectual. Imos... Onde viven? Ah, no, un forte aplauso, por favor. Justamente, ela era o único pingüín que había aquí, que era moi feliz, quería ir ao Polo Sur, e un día chega un barco ao porto de Vigo, e o barco chamábase Polo Sur, curiosamente. E Panchito di, aquel barco onde vai ir? O Polo que? Sur! Entón, el métese como un polizón. Un polizón é aquel que entra nun barco sin pagar. Que iso está mal. Sei que dicir eso está mal. Está mal. Pero el meteuse. É que traballamos con os eneros. Está mal. Está mal. El meteuse no barco, o barco sae meteuse pola noite. O barco sae pola mañá. Por certo, que vos seguro que controláis, como fai a serea do barco cando sae polo porto? Como fai? Está ben, pero fai un pouco máis forte. Como fai? Estamos en Vigo, O barco sai. Ría de Vigo, que bonito. Illas Cíes, patrimonio da humanidade. Barrenda aí, é increíble. E vai todo o día, e Panchito estaba todo o día dormindo porque iba de polizón, ninguén sabía que iba a ir porque el quería ir ao Polo que... E pola noite iba á cociña do barco a que... E que lle gustaba comer a Panchito, o pingüín? Peixe! Gustaba o peixe, tamén gustaba o churrasco. É certo, este é verídico. Era multidisciplinar, como quen di. Chegaba ali, comía, pero había alguén que comezou a estar anoxado. Sabedes quen era? Tede razón. Gregorio. Que era do Berbés. Un forte aplauso, Berbés, por favor. Hai xente aquí que coñeceu a Gregorio, Tiña uns bigotes enormes, Gregorio. Un día fixeron unha tortilla con ovos da casa, riquísima. E chegou Panchito pola noite que papoulle que... E Gregorio todo anoxado, e dixo, que pasa aquí? Bueno, un día Gregorio... Canto me queda? Faltanche 6 minutos. Bueno, acabo xa porque isto é increíble, porque Gregorio di, aquí hai alguén que me vai a comer a comida, queda agochado detrás da neveira, Panchito chega ali ás 3 da mañá a comer, tiña unha fame negra, Panchito, mi adonio, como comía Panchito? Comendo moitísimo. Ah, claváchelo, flipa. Chega Gregorio por tal e di, alto aí! Colleu uno por aquí, chama a toda a tripulación, 32 homes e mulleres que había naquel barco. Había unha contramaestre que era de Teis, que comía. Que comía por 6, ademais. Que faz aquí? Preguntalle. Digo, penso que vai aí ao Polo Sur. Dixe, este barco chamase Polo Sur, pero vamos a unha cidade... Como é unha cidade que ten unha estatua que está así, que ten unha antorcha... Foi a Nova York con Panchito, con Gregorio. Panchito e Gregorio fixeronse colegas porque tiña que currar ali na cociña. Fixeronse un selfie ali na Estatua da Liberdade. Espera, fixo que levas os platos, non? Tamén. Vale. Limpaba moito. No, vale. Primeiro estaban anoxados, limpaba os platos. E que quería un pouco acurtar. No, é unha dúbida, É que non había lavabaixelas naquel barco, naquel buque. Entón, bueno, chegou a Nova York, pasou moi ben, aquilo foi unha festa terrible, saíron de noite, non podo contar máis, pero sei que logo dixeronlle que iban para o Polo Sur. Como quedou Panchito? Super que? Contento! Marchou para o Polo Sur, facía, pero bueno, Polo Sur te vas contento, pero logo fai frío ou fai calor ali? Frío! Frío ou moito frío? Moito frío! E viron un iceberg, pois sabes que un iceberg é un cacho de xeo que está no mar.
E chega un día no medio da noite, e sabedes que pasou? O barco, aquel buque, o Polo Sur, non vai chocar justamente con un iceberg que había ali, levando un golpe enorme. Como foi o golpe que levou? E o barco comeza a fundir pouco a pouco. O Panchito, que era un tipo moi... é un pingüín, vos sabes, un pingüín de Goya, moi listo, él. Panchito xa estaba na lancha de salvamento, él... bárbaramente, pero Gregorio levaba 35 anos no mar, pero non nadaba moi ben. Estaba movéndose e aí aparece justamente un tiburón. Cando ve a Gregorio que dixe, vou no que? Lánzase a toda velocidade coa boca ben aberta aquel tiburón e Panchito. Isto é épico. É que, aínda que vou rápido, teño que parar porque isto é épico. É que, mira, Panchito fai unha cousa que é tremenda. Que Panchito... Ele estaba a salvo, baixa da barca, salta da barca... Isto en Titanic non pasou, Claro, é mellor a historia, É que ti ves a diferencia como é a xente de Coia. Non, é que é así, Salta da barca e di o tiburón, Jalopín, ven por min! O tiburón cambia de dirección cando xa iba a comer a Gregorio. E lánzase a toda velocidade polo Panchito, pobre pingüín. E xa justamente cando xa tiña aquí os dentes que xa o iba a comer, que era unha cousa que xa era tremendo, xa era unha masacre, xa que era terrible, o Panchito fai un cambio de dirección. Unha finta de balonmán. Unha finta de balonmán. E o tiburón vai chocar contra o iceberg que había ali. Tamén é casualidade, oes. Remate. Isto é tremendo. Justamente naquel momento chegou o buque de salvamento do Polo Sur. Suben ali o buque. Eu non sei se tomaron... Nós decimos que toman chocolate, pero eu penso que tomaron algo máis. Si, algo máis. Nesta versión poden tomar algo máis. Poden tomar algo máis. Pero aquel buque de salvamento tiña unha capitana pingüina chamada Tina. É que Panchito ve a Tina e queda moi que... Pero isto é o mellor. Tina, cando veo Panchito, tamén queda moi que... Pero ningún dos dous... Foi unha coincidencia. O sea, ao mesmo tempo, non? É que foi ao tempo. É que ti podes dicir, no mesmo segundo. Oes. Pero non se atrevían a dicir un ou outro que estaban namorados. Fixadevos que cousas. Bueno, que chegaron a Antártida, montaron unha festa ali tremenda no Polo Sur de salvamento, había churrasco, eu non sei se había licor café... Na Antártida, sí. Soando a Radio Galega de fondo. Bueno, que isto son cousas que eu penso que pasan unha vez na vida. Ás 12 da noite coinciden Panchito e Tina ao lado. Un xira a un lado e outro xira ao outro lado. O corazón estoupaba. E justamente din os dous que se queren moito, danse un bico de amor, como son os bicos de amor, aquí na Antártida, en calquer sitio que son cunha perna para atrás, así. E van así. Unha pata. Podría estar así 20 horas. Que non hai tempo. Non hai tempo. Bueno, o tema que ao cabo dun tempo Panchito estaba moi contento con Tina ali na Antártida, no Polo Sur, pero el comezou a botar algo de menos. Que podería ser? Que podería botar de menos? Aí está, así remata a historia. Pois isto é o que facemos. Un forte aplauso para Polo Correo do Vento. Que teño que dicir, non, sí, teño que dicir que son os mellores, no, Gloop. No. Claro, agora estamos xa en modo non se escoita a Madrid, no. Tranquilos. Son os mellores convidados, o sea, mellorando o presente, son os convidados máis acaídos para este programa, porque ti dixe, canto tes 10 minutos e fan 20. Sí, señor. Este é o concepto.
Bueno, que se queredes debuxades. Sí, home, sí. Total, se vas quedar aí. Tedes ata banquetas para sentar. E a ver como lle explico. O do tempo a Diana Nogueira. Senta. Ai, por favor. Ai, amigos, Diana Nogueira. Mira, ia preguntarlles polo moral. Ia facer preguntas da una, non vou facer nada porque estamos fatal de tempo. Entón, o que sí imos facer, agora como lle digo, agora xusto púxose a debuxar agora Carlos Taboada. Espera, un momento antes de que acabes co pingüín. Vas deixalo aí un momentiño porque mentres tanto Iván Müller e Fernando Reguerre van colocar todo perfectamente porque imos comezar co noso concurso de tiros libres Tamando Ibercón Salpí. Imos xogar primeiro xa cun home que ten a man quente porque leva debuxado, pois, bueno, medio pingüín, bueno, unha cabeza. Tampouco moito máis. Imos levar a cadeira de rodas a Carlos Taboada. Aí nesa bolsa plástica está o balón regulamentario do como que non, que a estar por aí, verdade? Sí ou non, bueno. Sí que está, ves, aquí está, aquí. Por fin temos o balón, amigos, aí está, veña. Un aplauso para Carlos Taboada. Carlos, xa sabes que tes 30 segundos para tentar mellorar. Polo de agora, o récord está en 5, Vituconeira. Imos, bueno, xa falaremos da nosa competición en fin de ano. Imos obviala polo momento. Básicamente porque tampouco hai que... Imos centrarnos nos convidados. Vituconeira do Rusia ten 5. Adrián Díaz ten 3, non podes poñer os pés no chan. Imos darche moitísimos ánimos porque outra cousa non, pero de City xa sabedes que berra, vamos. Como ningunha, eses aplausos, eses ánimos para Carlos Taboada que comeza o concurso de tiros libres en 3, 2, 1, tempo. Primeiro tiro de Carlos Taboada que fai que a pelota chegue ao primeiro... bueno, por detrás non chega porque lembremos que foron porteiros de balonmán, pero quizáis sei que chegue o primeiro tiro. Tranquilo, Carlos, que podes tirar ainda un pouquiño máis á dereita. Veña, Carlos, está buscando Fernando Reguerre o rebote. Agora sí, ui, casi deulle no aro. Tira como Michael Jordan, dá no teito. Non é quen de meter un só dos tiros, pero a ver se hai sorte. E tempo! A presión puido con Carlos Taboada. Non pasa nada, Charlie. Estivo ben. 0 puntos. Pasas a... Podes seguir debuxando mentres tira aquí que para fastidiar. Quer decir, non por outra cousa. E imos ver se Quique Mauricio quen de mellorar esa marca. Non é difícil. Quique, sodes porteros de balonmán. Eu sei que este outro deporte, pero tedes a opción, a lo menos, de mellorar ese récord negativo de Carlos Taboada que se une a Pepe Capelán e a Pedro Brandariz. Oye, estás ben acompañado nesa parte baixa do taboleiro. Veña, Quique, aí estamos animándote. O tempo comeza en 3, 2, 1, tempo. Aí está o primeiro tiro que non chega, pero que se achega moitísimo ao taboleiro. O primeira canastra de Quique Mauricio. Veña, Quique. Seguimos coa segunda, 2 puntos xa. Estamos buscando o terceiro, non chegou. Aí está por detrás, veña, dalle aí rapidamente ese rebote a Carlos Taboada. Non chega, veña, por favor, ese rebote de novo que chega ás mans de Quique. Quique creo que está sendo un pouco... Oh, tempo. Ui, non entrou, un momentiño, sobre a bucina estamos vendo, imos ver o bar, aí agora, claro, agora sen tempo, sen presión, entra todas, non, reláxate. Quique,
Imos ver o VAR, pero o VAR indica que efectivamente chegou antes o tempo a 0. Esa canastra non é válida. 2 puntos para Quique Mauricio. E Diana Nogueira, é o teu turno. Veña, sí, é o momento, Diana. Imos pedirlle a Fernando Requerra e a Vivian Müller que, por favor, se poñan a ambos lados da canastra. Porque non deixa David Augusto porque non sae senón na televisión. Non pasa nada. Imos aló, Diana. Recibe estes ánimos. Podes mellorar a marca da noite. E o tempo comeza en 3, 2, 1, xa! Aí chega Diana Nogueira que fai o primeiro tiro que toca a canastra. Primeiro punto que anota Diana Nogueira. Veña, que tira un pouco a culler. Veña, Diana, pensa ben o tiro, non hai presa. Imos aló, tranquila. Aí está, segundo punto. Atención que Diana Nogueira pode chegar a empatar con Adrián Díaz. Estamos buscando o terceiro punto, a terceira canastra. Esa pelota está endemoniada nestes intres. Non, quedou curto, veña, ainda quedan segundos. Podemos chegar, veña, unha máis dentro do tempo, non. É Diana Nogueira que queda con 2 canastras. Ven aquí, Diana, por favor, acompáñanos. Non estivo nada mal, a verdade é que o tempo, a presión, pero hai un empate entre Quique Mauricio e Diana Nogueira que tamén se engade a ese empate múltiple que temos con 2 canastras. As cousas seguen igual e un forte aplauso para o perdedor da noite, pero que está nos nosos corazóns, Carlos Taboada. E coa mesma recibimos aquí, no como que non, a Fernando RQR. Sigo buscando RQR y tropezando RQR, sigo avanzando RQR, sigo soñando. O autoproclamado cómico máis sexy de Galicia, Fernando RQR presenta Xeración Espontánea. Un aplauso para Fernando RQR. Bueno. Perdón, podes dicirme de que ves vestido? Bueno, sí, un outfit que levo trouxen hoxe, así. O sea, levas, a ver como explico, é que ti es a de moda. Podes explicar, por favor, a xente da radio? Ai, seguro que vai me levar pa aí pa. A ver, sí, non, sí. Te levas todo o seu atuendo, desde os complementos, ese gorro, esa túnica. Un total look que flipas. Total look in black. In black. A ver, o gorro é como un gorro de baño. O sea, é como se ven de xogar a waterpolo un juez de paz. Unha cousa así. Sí, do xulgado número 3 o xuiz foi acabou un xuizo e foi xogar ao waterpolo con o gorro de lá porque é unha cousa moi rara. Que non podo narralo de outro xeito, mellor entrades no videopodcast ou nas nosas redes sociais @comoquenonradio e vedes o aspecto. Señor, o revés o gorro, espera. Claro, é que puxo o gorro ao revés, ademais. Qué maravilloso, podedes ver que agora se está de ver. Ahora sí. Así sí. Bueno. Que de verdade es como, non sei, es como un superhéroe. Garzón Man ou algo así, non sei exactamente. Deixei a barbiña outra vez. Sí, Afeiteime en Navidad e agora deixei outra vez. Pero creceuche exactamente igual que o de maravilla. Unha cousa espectacular, ¡Qué control, Iso, bueno, cuidado con mellor da moda e o seu. Bueno, en fin, de que imos falar, amigo mío? Pois é que Diana. Contame. E non sei se ti és aficionada ao tarot. Non sei se crees no tarot. Pois moi aficionada non son. Bueno, pois Por que non viñeches a este programa? Claro, e mellor non teño os conocimientos suficientes. Ves, eu boto as cartas. Teño poderes novos. Sí, co 2019. Sí, viñeronche novos. Sí, ahora xa ás veces vexo cousas antes de tempo. Por exemplo, sí, flipas. Por exemplo, Diana, ti estás moi aliñada con Mercurio. Estás aliñadiña con Mercurio. Con dos termómetros. Entón vai ter fiebre en 2000. Sí, no 2019. Claro. 2019 moita febre. Ai, Dios mío.
Que pasou? Que pasou? As Que visións. Claro. Que se che esquece a sección, non? A ver, dime. Nada, que llevo a botar as cartas. Ah, vale, moi ben. Vas a botar as cartas, bueno, imos facer... con... Lembro, porque a xente igual non se le... Ah, bueno, o do Pepe Capelán, que me pasou en fin de ano. Bueno, don Pepe Capelán, bueno. Porque... Iso non o conta. No. O que pasou. Non se pode contar. Iso non se... No, Estábamos ele máis eu e de repente... non se pode contar. Iso non se pode contar de fin de... Pepe! Onde está Pepe? Pepe! Esta casa, aquí non, vamos, non quedou... Que non se repita o de fin de ano, Sí. A quen falas? Se as cámaras Pepe están Capelán, aí. aquí teño a miña. Ah, perdona. túa, vale, moi ben. Bueno, Túa, veña. pero... Cruz. É de todos, Cruz Celta Depor, como sempre. Sí. Boto unhas cartas, Isto arcanos. o que el fai na... Claro, eu fago o tarot. Primeiro, antes de nada, preciso unha pregunta, algo que queres saber do teu futuro. Do futuro, sí. Despois eu vouche falar do pasado, pero ti pregunta polo futuro. Vou mesturando. A ver, pois, de saúde, con febre, mal. E de cartos, a ver... Cartos para este ano 2019. Cartos. A ver, cartos. Vas forte, Home, eu vou directo ao gran. Sí. Moi ben. O que fai falta. Ou seja... Fixe unha broma que che iba a gustar moito a ti. Pero terás que escoitar o vídeo podcast. Aí vai. Oxe sin Rivers Tamariz nin nada, xa vai así. Non tes o Rivers Tamariz, sí, pero mentres Pini ponme aí un poquinho de música do Ponlle tarot. música de tarot, Pini, dame o Rivers Tamariz. O Rivers Tamariz... Xa notaba eu que non tiña os poderes de todo. Isto é o Rivers Tamariz, porque é un gorro que ten melena, pero el ponse de flequillo. E por eso é Rivers Tamariz. Moi ben. Aí está. Jova. Moito non vai ver, Non, é que este programa saia na galega é espectacular, de verdade. Primeiro, pasado preto. Oxe vai así rápido. Vou xa, dime un número. Un número. 3. O 3, vale. Iso para que serve? Ah, e a ti que te importa? Pero para mí, unha cousa miña. Ai, mira, Susan Chaiuche. Pasado preto, Susan Boyle, porque eres unha artistaza, claro. Ves? Susan Boyle ao dereito. Susan ao dereito. É unha artistaza, pero porque ela tamén está, que decir, artistaza... O dereito. Sí, o dereito. Por dereito propio. Segunda, futuro preto. A ver os cartos a curto prazo. Pero esta pregunta, espera un momentito. Xa vou. Agricultura. Saíulle a seta do Mario Bros. Entón, isto quere decir que tes que invertir en agricultura do revés. É dicir, claro, porque saiu do revés a carta. Agricultura do revés. Ti entendes? Claro, ti entendiches, non? Sí. Tes que mercar primeiro o cogomelo, o tomate feito e logo xa mercas as semillas ou as sementes. O botas o solís, podes ir solís. Botas os, claro, mercas o solís na terra e despois xa, bueno. Xa irán os tomates se queren. No, bueno. Seguinte, porque saiu do revés. As cousas que saen do revés. Fai moito. Que che pasou fai moito, Diana? Eu che vou contar. Pero, bueno, ela xa o sabe, pero claro, para a xente. Oye, a xente tamén... Pero falas con respecto aos cartos, non? Sí, claro, dos cartos. Economía a curto prazo que lle vai mal. O revés. Claro, que vai do revés. Que pasou fai moito tempo, Diana? Ahora, se vas a investir en agricultura vai ir mal, non invistas, porque se é un futuro preto. Estupidez. Sí. Pero para eso yo conto, eu. Ah, vale, non invirtas en agricultura ao revés. É unha estupidez. Xa te decía eu antes. Cartos. Pasado lonxano. Maradona con pajarita amarela do revés. Todo do revés, a mí todo, se me a verdad que levas un... Pero mira, damos ya volta e xa está, Que non se diga, Diana. Por tío que faja falta. Pero Maradona que Maradona, pon aquí Perú. Que na carta. Que significa? Que marche. Porque aquí de cartos fatal. No, este... Teño que ir a Perú mínimo. A Perú. Que tal levas fai anos coa Miss Perú? En contacto directo. Sí. Sí. Pois chama inmediatamente. Pois está arruinada. E agora sí, o que nos interesa de verdad, como che vai ir o futuro a longo prazo. Vou na poner de lado para que non saia de lado ni de nada, porque senón... Que non saia ao revés, por favor. Ostras, a morte. Vai, pero isto é terrible. Marie Curie. Bueno, é Marie Curie, non é a morte, pero Marie Curie. Pero parece a morte. Ah, mira,
xa sei, tes que ir a xunto. Estás faltando yo respeto gratuitamente a Marie Curie. No, pero aquí parece amor, ten a carta, Carliños, digo xo sempre. Es un arcano ou como Este é un arcano, sí, chuti. Tes que ir. Que significa? A ver. Tes que ir a xunta, déxame pensar. de Galicia? No. Pero A casi, pedir subvención, pero casi, porque senón... Casi, como se chamaba aquela rapaza que vivía na calle Marie Curie, que non me lembro agora? Rocío Barrio non era porque foi antes de Rocío Barrio. Non, era Marta do Viro. Marta, tes que ir a xunto a Marta do Viro, Sí. que seguro que a coñeces. Sí, a Que coñezo. ahora vaille moi ben, que está no Malo Será. No malo será. Fala con ela, que ela ahora ten cartos do Malo Será. Entón xa aí... Está ben. Xa vai. Vou tirar 3 cartas máis. Pedro Duque, o Mario Pumuki e a dos gorilas. E A así dos che vai. gorilas. Ala vai. Que che parece, Pero como que la Diana? vai? Pero isto que significa? Que, como non vai ter cartos, Diana? A ver. Como non vai ter cartos? Vai a ver. Carliños. Vale. Bueno, moi ben. Entre os tomates e... Home. Non sei. Bueno, pois... A min deixáxeme un pouco así frío, pero... Home, estamos en decembro, tampouco... Tamén é certo, non, é xaneiro xa. Bueno, decembro fai tempo, claro. Claro. No pasado preto, sí. Pasado Bueno, un preto. aplauso para Fernando RQR. Grazas, David, podes recoller a cámara. A tirada foi así, bueno, grazas, vouche... Podes marchar xa. Grazas, moi amable. Que che pasou? Teño unha idade xa desde 2019, xa vou, xa marcho tranquilo, chico. Non digo tardaba moito, non sei. En fin, grazas, Fernando. Bueno, quedan poucos minutos de programa, pero imos chamar en breve aos School Tributo Nirvana para que veñan, pero iso sí, hai que ver tamén nas redes sociais o debuxo que acaba de facer Carlos Taboada do seu periplo atlántico de Gregorio e o pingüín clavando os pratos. Hai unha agasallo de polo correo do vento, pero Diana, vouche pedir que veñas comigo mentres van aplaudindo, mentres eles van chegando os homes de School, ide colocándovos pouco a pouco con calma, porque antes temos que realizar a clausura oficial do alumeado de Navaldo. Como que non, ven comigo, un aplauso mentres imos aló, por favor. Agora sí. Bueno, imos... va a ser a encargada Diana, e que nos estamos, quero dicir, está moi ben que a xente, non sei se temos cale a miña cámara, grazas. Esa é a miña cámara, grazas. Está tamén connosco Diana Nogueira. Eu estou, quero dicir, estou un pouco, non emocionado, non, estou disgustado porque a xente inaugura cousas como alumeado de Nadal, pero logo queda aí e cando se apagan, que pasa? Que pasa coas luces? Se ninguén se acorda delas. Pero hai que darlle unha volta a eso, porque cando pechan as luces, pois podese facer moitas cousas. Claro, porque apaga a luz, por exemplo, pois aforras, que dicía Iván Müller, que iso é unha cousa moi importante. Entón, pola cousa de... Eu o teño que ter en conta, porque vaime ir fatal en economía. Sí. Con este apagado... Por exemplo, vamos, ti apaga todo o que... Eu, a partir de agora, vou apagar toda a luz. Vaya, nin vayas vivir á rúa Marie Curie, nin invistas en agricultura ao revés, porque é unha estupidez. Pero, de todos os xeitos, eu creo que Diana Nogueira, que xa está aquí connosco, vai realizar o apagado oficial das luces do Como que non. Lembra, Pini, que eu vou facelo, ti vas facelo? Sí. En galego, eu vou facelo en inglés. Fenomenal. Sóame iso de... Vale, e cando digamos queda clausurado este pantán, bueno, que sexa, non? As luces e tal, pos a música de final de apagado de alumeado de Naval, vale? Que hai unha música concreta que estoy buscando por Google, tipo iso alto para que se escoite ben, e xa despois pois xa veñen os School e tocan e todo, vale? Bueno, pois tío que ti digas eu traduzo ao inglés. Pois nestes momentos tan importantes vamos facer this moment
very important ir worthy. Desde aquí, Tú. desde City, como que la non ciudad radio. de ciudades. De City. Quería saber como dis como que non radio, I wanna know how do you say. How you know? No. Radio. Queda ben. Tiugue. It's okay. Well. Digo eu, podemos, En aí, xa que estamos con tanto público, este público maravilloso, que nos axude. Sí, por unha favor. conta atrás, que Unha che conta parece? atrás para... Sí, o facemos todos conta sí. atrás. Veña. We are gonna do... Is the final countdown. Comezamos. We started. Start now. Start. 3 números, non? Polo menos. Sí, o, por exemplo, facemos a conta atrás con 5, con o 9 cinco. e o 3. Facemos todos 5, 9, 3. Se chegar a 3, apagamos todos. Con 3 números. With 3 numbers. Paus de francés, 5, 9 and 3. Ok. Vale, pareceche ben? Veña, vai. E vai ser o apagón. The Great Apagation. Total. Total. De verdade que son esos números? Isto, sí. 5, 9, 3 e apagamos todo. Veña. 5, 9, 3 e os de francés 3, France. Veña, comezamos. 5, 9, 3. No, espera. Sí, pero apagada de Nadal. A do foco non, que non se ve nada. Dale. Ahora sí, un aplauso para Diana Nogueira. Ay. E mentres tanto recibimos cun forte aplauso aos School, tributo a Nirvana. Idemos preparando, enchufade todo. Non sei, por exemplo, Dani, quere ser o voceiro porque claro, temos unha dúbida moi grande que non vou plantexar eu, senón que vai plantexar Iván Müller. O de non aplaudirme por algo. Fixemos algo en 2018 ou que pasa? Por favor. Bueno, moi ben. Síntome tan querido neste programa, de verdad, De verdad que sí. Bueno, pues moi ben. Mentres estamos colocando todo atrezo aos School, a banda tributo a Nirvana, coa que hoxe rematamos este programa, que saibades que a nai de Iván Müller ten unha dúbida. Sí. E quere propoñervos esa dúbida porque esta é para vos a pregunta de Chola. Dádelle aí, Ana. Dalle o play. Teño a Papá Noel ali. Sí. Bueno, pintei eu, Aquí lo pintei no eu. Sí. Que tal, mamá? Ben desa maneira. Sí. Sigues cos ollos mal, Sigo cos ollos mal. Desde decembro, E teño que estar cas gafas. Cas gafas porque me doen. Sí. Molesta-me a luz, molesta-me todo. Xa. Teño que estar con elas. Bueno, pues nada. A mí non me gusta salir así, e máis dentro da casa, poño as gafas de sol, non me poro. Bueno, pero son días. Pero claro, teño que poñelas, teño que estar así. Claro. Bueno, pues nada. Tes de que facer unha pregunta a School. A School? A School. Sí, que facía películas, como se chamaban? Don Hulk ou algo así. Hulk. O increíble Hulk. O increíble Hulk, ese. Hostia. Este son School, que é un grupo. É un grupo de música. É un grupo de música, un tributo a Nirvana. Ah, de música moderna. Sí, bueno, sí. Moderna, sí. Con moito ritmo. Bueno, ten de todo. Ten de todo. Sí. A mí Nirvana. Pois podíame regalar un disco. Un disco. Ou un couso disos, como é? Que tedes vos? Un que? Bueno, non me sale a joder. Pero que, o que? En vez de un disco, outra cousa que non sei como lle chama, xa non me acordo. Pero como é? Así pequeniño, para un casé ou diso. Non son casés. Un casé? Un
Un CD. Un CD, Bueno, eso xa se entende, un disco, Sí, claro. home, un disco. Claro, claro. Bueno, pregúntame entón. Bueno, esa a ver, que tens que facer ti a pregunta. A ver, que pregunta lle vou a facer? A ver. Que tal lle vai o conjunto? Si teñen moito éxito, si non teñen. Si non teñen éxito, que non se desesperen. Que poden chegar a ter moito éxito. Aí Digo está. yo Mira que yo digo que poden chegar a ter moito éxito. Aí está. Vale, moi ben. Pois nada, hai que ir quitando o árbol, o que? O árbol deixa estar un pouquiño, coño. Tamén adorna, bueno, carai. Tamén adorna, e iso non é nada. Antes, cando erades vos pequenos, puñase máis cousas e todo. Agora xa nada, son eu sola, para disfrutar eu sola. Porque al fin, teu pai tampouco disto, non me gusta moito. Gusta ya a Navidad, pero o que poño eu non lle fai moita gracia estas cousas. Subera un rapaz pequeniño, xa lle enseñabas de la Navidad, el árbol, o Papá Noel, todo esas, os reyes, o nacimiento, todo, pero non va a ver nada. Xa. Nada. Pois nada. Que tal os reis, ben? Os reyes ven estupendo. Ben, no? E xa non me carcons. Iso foi o primeiro. E mi non se acordan. Aquí pasan de largo, macho. E iso que eu brillo o zapato e a bota. E tolle... Doulle bitún daquele zapato. O zapato. Doulle cha. Bitún brilla, pero nada. Pasan de largo e dicen, bueno, que os boten. Bueno, pois nada. Pero se nos teñen que limpiar os zapatos. Ben limpiños, a deixar no balcón. Para que deixarlle agua aos camellos, de todo, un pouquiño de todo, para que coman os pobriños. Claro. Bueno, vamos cortando que levamos 4 minutos de vídeo. Ai, sí, pois ala, corta. Corta. Bueno, que o pasedes ben. Todas estas festas, pasalo moi ben, vale? Mamá. Cuidado co alcohol. Pero a ver, se supón que estamos a día 7. Si lle dis que pasen ben as festas, van saber que é grabado. É que me estou equivocando, como miro árbol ali. Bueno, que pasen ben as seguintes, ¿no? As seguintes. Vale, veña. Eu penso estar aquí, as siguientes. Chao. Eu para as siguientes penso estar aquí. Moi bien. Hombre, si penso estar. Que me leva a min para. Se voy a la revolución de todos los gatos. Bueno, cortamos. Cortamos, venga. Chao. Está. Hala, chao. Non sei, Diego, se lembra desa pregunta. Espera, sube ahora ya. Dime, Diego. Hola. Sí, agora sí. A tua nai é tremenda, Bueno, ten os seus días. Bueno, que son as dúas. Sí, casi. No, pero quedan pouquísimos minutos para que sean... Ahí estamos. Bueno, nada, cal era a pregunta? Pois, bueno, que tivades moita sorte, moito éxito. Pregunta cuidado co alcohol. Cuidado co alcohol en xeral. Eu non lembro, Alcohol para as feridas sempre, entendes? Tampouco non hai que... Bueno, pero no que se tiveran éxito, se ten moito éxito. Que tal estaba o grupo? A verdade que de momento vai moi ben, porque o ano pasado, en 2018, pois demos máis de 30 concertos. Está ben, un aplauso para eso. Iso que pasa, non? O 20 de decembro estivemos na Iguana. Moi ben, que ben. Un concerto que hubo o aniversario, ¿no? Tocamos ali uns temiñas con outros grupos e tal. A verdade que estivo moi ben. Eu lin cousas moi boas dese concerto do 20 de decembro. No, é verdade, a crítica foi boa. Que pasa? Grupos punteiros de Vigo, o sea, foi moi ben, moita xente, moita festa, o que fai falta. E como se presenta 2019 para School? Ben, a verdade que de momento tamén moi ben. Temos varios concertos en Portugal, que é un sitio onde pois ten moito calado a nosa proposta, e tamén pola zona, por Vigo, por Ribeira, por
Na Coruña tamén temos un par, vamos a estar en febreiro, o sea que Bueno, si estamos aí dándolle. Pois iso está moi ben, iso está moi ben. Xa o dicía Chola que ia de ter moito éxito. Bollo ten a túa nai. Bueno, pois nos con eles rematamos, vamos tocar un tema para rematar este primeiro programa de 2019, pero antes temos que darlle as grazas aos nosos convidados de hoxe que tamén foron polo Correo do Vento, Carlos Taboada, Guille Mauricio, a gran Diana Nogueira. Marchamos coa música dos School, tributo a Nirvana. Escoitámonos a vindeira semana na Radio Galega, no video podcast, e que se nos temos que ver nalgures a semana que ven aquí nesta mesma calde, dentro de 7 días, básicamente, para que nos imos enganar. Mira, mi madre, mira, cae uso o micrófono, non pasa nada. Non pasa nada. Aí estamos. Agora sí, eso é. Colocou ben o micrófono. Aí. Colocou ben o micrófono, Dani. E agora sí, marchamos coa música dos School. Moitas grazas. Escoitámonos e vémonos en 7 días con todos vos. School, tributo a Nirvana. Muchas gracias.